Triunfo pelexado do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro para distanciarse do descenso directo. As boirenses impuxéronse ao Sárdoma con remontada incluída en Vista Alegre. A terceira Federación de Fútbol Feminino retomou a competición e esta fin de semana viviuse a súa 15ª xornada. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, único representante da comarca na categoría, tivo que suar para deixar os 3 puntos na casa no encontro no que se mediu o pechacancelas, o Sárdoma. Finalmente, e tras unha segunda parte notable, as boirenses venceron por 2-1. Sen embargo, as cousas non foron fáciles para as pupilas de Miguel Ángel Ramos. O Sárdoma aproveitou un córner para poñerse por diante cando só se disputaran 4 minutos do choque, obrigando as locais a reaccionar. Non tardaron en facelo e tomaron o control do coiro e do xogo, en na que o gol fixose acardar para a desesperación do Boiro. As do Barbanza saltaron con todo o verde de Vista Alegre logo do descanso e no 55 Laura Santos puxo as táboas, dando algo de tranquilidade ao conxunto local. As boirenses seguían creando ocasións e pasada a hora de xogo transformaron unha no segundo tanto da tarde. Carla Sanda foi a encargada de confirmar a remontada do seu equipo co 2-1, resultado que se mantivo ata a subio final, pero foron minutos de sufrimento para a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que puido sumar unha pelexada vitoria. 3 puntos máis que deixan as boirenses novenas empatadas a puntos co Tomiño e con 11 puntos de marxe co descenso directo. Esta fin de semana queren seguir amosando unha boa versión e sumar o seu segundo triunfo seguido, algo que daría máis as ao conxunto do Barbanza, xa que se mide ao Tomiño, rival directo. O partido se moverase o domingo ás 5 da tarde no campo O Alivio.